¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Hoy queremos tratar un asunto sobre el que ya hemos hablado pues, largo y tendido en diferentes programas aquí en la televisión de Ferrol. Es un asunto que, digamos, tiene diferentes visiones, no solamente políticas, sino también ciudadanas y de otros agentes sociales. Les hablamos de la conexión ferroviaria al puerto exterior y vamos a hablar de esos tres trazados, iba a decir dos, pero realmente son tres trazados sobre los que se ha pues hablado en los últimos años. Como bien saben, hay una plataforma, hay un colectivo bajo el nombre de Salvemos a Malata, que está compuesto aproximadamente por una treintena de entidades, a su vez, que en numerosas ocasiones se manifestaron contra el trazado sur y con argumentos pues han intentado comunicarse con el gobierno central, responsable principal de esta infraestructura, pues para hacerles llegar sus reclamaciones y sus argumentos de que la mejor opción no era esa, sino que era el trazado norte de esta conexión. Hoy queremos pues pulsar nuevamente la opinión de ese colectivo Salvemos a Malata, y por ello hemos invitado, y está aquí con nosotros, uno de los principales responsables de esta asociación, César Bedoya. Muy buenas tardes y Hola, bienvenido. Bueno, hablamos de un proyecto sobre el que el colectivo Salvemos a Malata sigue teniendo las ideas claras, y se trata de un proyecto sobre el que parece que el gobierno central pues no va a dar marcha atrás, ¿no?, en cuanto a ese trazado sur. Y hace muy poco, César, pues emitíais un comunicado pues un poco protestando, mostrando vuestro malestar por la falta de respuesta, ¿no?, tanto del Ministerio de Fomento como el de Medio Ambiente, ¿no? Y en ese punto se encuentra el asunto, ¿no?, desde vuestro punto de vista, en esa falta de contestación por parte del gobierno central, ¿no? Sí. Bueno, eu diría que todo parte dunhos inicios de unha gran mentira, de unha serie de valoracións falsas, como son as valoracións de distintas alternativas, das tres alternativas, como ben decías. Sí. Pero claro, desas tres alternativas, o Ministerio de Fomento empezou xa descartando unha, que é a alternativa centro, que é similar en lonxitud á alternativa sur, que é a que pasa por encima da ría, e que vamos a clarificar cales son as alternativas. A alternativa sur é a que cruza por encima da ría e fai un viaduto que impide a navegación en toda a zona a partir do Peirao Carboeiro hacia toda a zona da Feira de Mostras, da Cabana, da Malata e de todo eso. Esa alternativa centro, que pasaba pola zona de Serantes, pois a descartaron moi rapidamente, pero é fácil que a descartaran, porque xa estaba feita para ser descartada. Razóns, moi fácil, a sacaron por un viaduto que, bueno, que creaba uns impactos impresionantes, un viaduto por encima do río da Sardiña e polo medio de todo o núcleo rural de Serantes, e que naturalmente tiña moitas expropiacións, unha cantidad impresionante de expropiacións. Moi ben. Nos consultando cos técnicos que nos asesoran, que son moita xente, porque a nos asesoran técnicos de todas partes. Temos que decirlo así claramente. E máis, os seus propios técnicos que teñen nos asesoran a nos. O que ocurre que públicamente non podemos decirlo, nin poden decirlo eles. Así de claro, teño que decirlo agora, e o digo aquí claramente. Por lo tanto, as nosas informacións son exactas e sabemos de onde ven. Que ocurre? Que nós, asesorados polos propios técnicos, e simplemente os que somos veciños da zona e vemos como era eso, nos damos conta que con un pequeno trazado simplemente diferente, variando, e máis, incluso poñendo radios de curvatura do tren en mellores condicións, as expropiacións chegamos a facer un trazado no que a expropiación sería de unha finca solamente. Ni siquiera se expropiaban vivendas. Estamos falando da alternativa centro. Pero moi ben, aínda así consideramos que non é a mellor tampouco. Por qué? Porque consideramos que a mellor é a alternativa norte. Vale. Nos puxemos a defender eso e, naturalmente, fixemos unhas alegacións en un espacio, en un período público de exposición de un mes, que o tempo xusto e exacto que nos dá a lei para facelo. O sea que todo un proxecto que comezou no ano 2004 e que lle deron 40.000 voltas, estudiado por 40.000 técnicos con todo o tempo do mundo, nós, que somos cidadáns normales e que non temos acceso a outros medios, tuvemos que estudiarnos todo isto en un mes exacto, que, naturalmente, co retraso que produxo que nos entregaran toda a documentación, porque, claro, son toda unha serie de planos,
archivos que están informatizados, bueno, os planos non temos acceso a eles, ou están borrosos ou tal. E, bueno, cando o Concello nos entregou isto e conseguimos, por medio de soporte informático, todo o proceso, pues, desde que nos puxemos a estudialo e nos puxemos a dar as nosas posibles solucións e facer as alegacións, pues, nos quedamos prácticamente con 15-20 días, non máis. Ben, en ese tempo, naturalmente, eso foi no ano 2010, non nos responderon hasta o ano pasado, máis ou menos no mes de xuño. Sí. O sea, que creo que tuveron tempo abondo todo o Ministerio para estudiar eso e estudiar as nosas alegativas, as nosas alegacións. Sí. Ben, que sucede? O noso enfado e o noso malestar ven dado por unha razón. Nós, que somos David contra Goliat, porque aquí se xeneran intereses ocultos, que non son os intereses aos cidadáns, que quede claro, non son os intereses de cidadáns. Serán intereses de algún empresario que aos cidadáns lle importa moi pouco, sinceramente, e que lle importa moi pouco destrozar o noso hábitat, e que foi comida, que o recordan todos os meus veciños da Cabana e da zona da Malata e de todo por aí. Moitas mulleres dali alimentaron as súas familias co que esa zona da Malata producía en Ameixa. Simplemente eles, mariscadores a pé, con ese método tan rudimentario, comían as súas familias e podía chegar a ser outra vez. Ben, o que quero dicir con eso é que o que nos molesta que cando estábamos defendendo isto en unha manifestación así improvisada que lle fixemos a ministra Ana Pastor, cando viña a inaugurar un tren turístico de luxo na estación de Ferrol, Sí. esta muller quedou completamente sorprendida, por lo menos mostrou moita sorpresa e tuvo unha frase que dixo, bueno, que ocorre aquí? E cando preguntou, lle dixeron que éramos uns manifestantes, que éramos veciños, además que dixeron que éramos veciños que nos manifestábamos en contra do paso do tren ao Porto Exterior por encima da Malata, o sea, da Cabana e da Malata. Sí. Entonces ela pronunciou unha frase que dixo, bueno, es que yo no sé nada de esto, yo no estoy enterada de esto. Difícilmente puedo resolver un problema si no lo conozco y difícilmente me puedo enterar de algo si no se me informa. Estas foron as súas palabras e o fixeron ante os medios de comunicación. Eso pode saber e o pode ver todo aqueles que leeron os periódicos e veron a televisión, como o caso desta televisión. Moi ben, nos ante eso accedeu a ter unha... Ademais, foi ela quen propuxo ter unha entrevista con nos ali improvisada. Fomos eu e máis outro representante, un home, por certo, que lle deu argumentos moi técnicos, porque é un biólogo, e además é un home que en estes momentos é un dos que traballa na Estación de Biología Marina da Graña, e lle deu argumentos ali. E claro, os argumentos que lle dimos, esta muller lle levaron a decir, bueno, non se preocupen porque aquí non hai nada cerrado, e non hai ninguna decisión tomada. Claro, nos lle fixemos ver que non había ninguna decisión tomada, pero, sin embargo, eles tiñan xa licitado un proxecto constructivo, e para licitar un proxecto constructivo hai que ter unha alternativa tomada, porque senón é imposible. Dixeron que de todas formas que non había nada cerrado, que esas eran traballos que se estaban facendo pero que non había nada cerrado e que se comprometía a estudialo de novo e que os seus técnicos iba a consultar de novo con todos os seus técnicos. Moi ben. A nós que isto que vou decir é unha apreciación particular, a nós, pero nos pareceu moi ben todo eso e a mí, que eu opino que esta ministra ten un credo en Ferrol bastante grande e que además demostrou últimamente en este desgraciado accidente de Santiago, que ten unha xilidade e ten unha soltura e ten unha cualidade política que non teñen todos os políticos actualmente, no momento en que non empezou a buscar culpables por ningún lado e que empezou a falar de como buscar alternativas e como resolver o problema, e iso deu unha impresión de estar moi ben situada e saber moi ben o que fai. Vale. Sin embargo, en este caso, a nos está decepcionando profundamente. Por qué? Despois dunha serie de entrevistas que tiñamos solicitada, o seu secretario de Infraestructuras resulta que nos va prometendo un a un, nos pide os nombres por unha cuestión de seguridade para entrevistarnos en Madrid. Nos temos que organizar para poder a ver que nos podemos desplazar, porque os tempos non están para andar gastando cartos e faltando ao traballo. E cando tiñamos todo previsto, nos retrasa esa entrevista. Ben, nos la retrasa en un período de unha semana. Nos la volve a retrasar outra semana máis, e, bueno, así unhas 5 ou 6 veces. Hasta que chegou o mes de xuño, en onde, por fin, en vez de convocarnos en Madrid, nos convoca en Ferrol, cousa que lle agradecimos, aquí na serie de autoridade portuaria. Vale.
Na sede da autoridade portuaria, nós, xunto ao director do Porto e o presidente da autoridade portuaria, o recientemente elegido, señor Vilariño, lle fixemos unha exposición e un resumen das nosas alegacións. Observamos que esas alegacións as desconocía por completo. Non conocía para nada o que nós habíamos alegado. O que quere decir que cando unhas alegacións chegan que van dirixidas a un funcionario determinado, como neste caso que foi a Subsecretaría de Infraestructuras, o máximo responsable non lee as cousas, porque ou ben os seus funcionarios ou ben os seus técnicos ya estapan. Ou se toman atribucións que non debían tomar, porque todo eso debe pasar por eles, porque ao final os responsables son eles. Ben, observamos que non tiña moita idea de que iba todo eso. Cando lle fixemos ver un por un todos os argumentos de por que el debe descartar esa alternativa, recurreu a un último argumento, que foi, bueno, es cierto, pero lo difícil ahora, el problema ahora es que tendríamos que retrasar esta infraestructura durante muchos años y volver a iniciarlo todo de nuevo. Vale, pero nós, como somos unos ciudadanos humildes, pero bastante preparados en este tema, porque nos obligaron a prepararnos, lle dimos unha información en onde, basándonos na lei, non era necesario ni un retraso, ni de un día siquiera. Simplemente, se ahora mismo o Ministerio de Fomento valora que a Alternativa Norte é mellor para facer, non ten que facer máis que outra cousa, aprobar o proxecto, contratar o licitar o proxecto constructivo e unha vez licitado e feito, contratar a obra. Non necesita máis trámites, a lei prevé todo. Os trámites están todos dados. Os trámites se fixeron para as tres alternativas, non para unha alternativa sola. Que é o que intentan eles confundir. Todo este proceso que foi, que era legal e que era imprescindible, aínda que non tiña que ser tan largo, todo este proceso vale para as tres alternativas. Ben, eso foi o que demostramos. Ahora, si queres ou me queres intervir algo, decir algo no medio, si queres entramos ahora na valoración de por qué esos 3%. Sí, ahora te iba a preguntar, César, que evidentemente vosotros, lógicamente, apostáis por otra alternativa y de hecho dais argumentos de lo que podría pasar si se ejecuta la alternativa sur. Le hablo, por ejemplo, de los vecinos, de diferentes zonas que sufrirían, ¿no? Pues, por ejemplo, en Agraña, en el Ensanche, es decir, esa frecuencia de trenes de la que ya habíamos hablado. Dais tanto argumentos en contra de esa construcción de ese trazado sur, como argumentos a favor del trazado norte, ¿no? Por ejemplo, económicos y esa conexión con el polígono que se quiere crear en la zona de Mandía, ¿no? Como ejemplos, ¿no? Es decir, tanto el colectivo tiene argumentos tanto a favor de ese trazado norte como también en contra del sur, ¿no? Es decir, la preparación, lo decías tú antes, ¿no? El estudio al que se han obligado, ese trabajo de investigación, pues ha dado como resultado que los argumentos estén en todas partes, ¿no? Desde vuestro punto de vista, ¿no? Sí. Por poñer exemplos moi simples. Bueno, anunciar antes que nada que hai unha declaración de impacto ambiental que temos presentado a ela un recurso, ao que non contestaron todavía. O recurso é moi fácil, o sea, é elemental. É simplemente porque un órgano ambiental, un organismo do Ministerio de Medio Ambiente que debía velar polos intereses do ciudadano e debera estudiar que alternativas son as máis impactantes, non o fixo así. E máis, se permiteu decidir que a mellor alternativa que era a alternativa norte. E iso non é funcións da súa competencia. Eles están para analizar e para protegernos a nós, os ciudadanos. Ben, pois por eso e por moitas outras irregularidades que podíamos falar delas, temos presentado un recurso de reposición. Pero bueno, dentro desa declaración de impacto ambiental, o propio Ministerio, o sea, a axencia que evalúa o medio ambiente, o criterio medioambiental desta obra, simplemente dice moitas cousas. Por exemplo, en unha página dice: impactos sobre la atmósfera. Debido a la ejecución de las obras y a sus movimientos de tierra, voladuras, acopio y transportes de material, etc., es previsible que se omitan polvos y gases de combustión durante las excavaciones y voladuras. La afección más significativa sobre la calidad atmosférica será la producida por el ruido y las vibraciones tanto en la fase de construcción como en la fase de explotación. Es decir, que cando esta obra esté operativa, recoñece que va a ser ilegal, que va a producir daños ilegales, xa. Eso que dice, por exemplo, vale, porque fala aquí, o dice,
El tramo 0,1 que é o que afectará a viaduto e a entrada do túnel, dice, es posible que afecte a edificaciones susceptibles del rebasamiento de los límites legales. Inaudito, ¿no? Dice, que a propia día recoñeza que pode cometer unha ilegalidade. Eso por exemplo. Ben, pero que hai máis? O tráfico de 66 trenes, a xente que se imagine simplemente pasando por debaixo da poboación da Graña, unha poboación histórica que ten un plan de protección especial, con casas moi antiguas, que non están preparadas para todas estas cousas, que teña que soportar o paso de 16 trenes diarios cargados. 66 trenes que non sabemos a longitud dese tren, o que quere decir que pode ser horas pasando por debaixo das súas casas. Vale. Naturalmente, hai outro aspecto que en isto, que isto xa é increíble, ¿no? Dice que debido ás obras e o que pode suceder, porque hai experiencias, porque hai un túnel construído para a estación depuradora que se fixo recientemente, hai uns poucos anos, e foi un desastre para as casas da Graña que están completamente destrozadas, están abertas e, bueno, que teñen cantidad de problemas que aínda non lles repararon a mitad delas. Ben, pois prevén, e isto é textual, si con estas medidas se mantienen las alteraciones, tendría que pensar en el uso de otros métodos de excavación o el desalojo temporal de los ocupantes de las viviendas afectadas. O sea, que uno de los como... problemas que os preocupa, lógicamente, ¿no? Claro, claro. Esto es como si fuera esa Chernóbil. previsión que está en la... Esto é na Graña, estamos falando na Graña. O sea, que van desaloxar aos veciños da Graña porque o teñen previsto. Por lo tanto, é posible, como se fuera Chernóbil, ¿no? Por unhas obras dun ferrocarril, vale. Pero que despois están os veciños do ensanche. E os veciños do ensanche que calculen tamén eles o que significa o paso de 66 trenes. Pero cuidado, que no ensanche xa non son 66 trenes solos. Van pasar 66 trenes procedentes do porto exterior e outros moitos, que non sabemos cantos, según os datos da autoridade portuaria e según algunha prensa local dixo, que xa hai empresas interesadas en usar o ferrocarril dende o porto interior até a estación. E por eso se están realizando esas obras que se están realizando, que todos poden observar, ali no paseo marítimo. Ben, pois todos esos tráficos tamén de trenes do porto interior ao exterior pasarían tamén polo mesmo sitio. Quer decir que aos 66 trenes que ten previsto Medio Ambiente e o Ministerio de Fomento hai que sumar todos estos outros e con mercancías, ademais, que son mercancías sucias, como pode ser chatarra e como poden ser moitas cousas, que van pasar constantemente por ese lugar, e polo paseo marítimo. O sea que, sinceramente, isto é escandaloso, sinceramente escandaloso, en canto a eso. E despois ven a parte máis elemental de todas, e é que con ese viaduto que pretenden construir, o que teñen no proxecto, por ali non poderán pasar máis que as embarcacións de remo, escasamente, as embarcacións de remo do Club de Remo da Cabana e San Felipe, que están situados en esa zona, para que a xente o sepa. As instalacións deportivas, ferroláns, de náuticas, están instaladas en esa zona, despois desa ponte. Esa ponte, ese viaduto que pretenden construir, taparía todas as instalacións. Ben, por exemplo, a declaración de impacto ambiental non fala para nada, e nós sí que yo decimos nas alegacións. Que farán os barcos de vela das escolas de vela que hai tamén nesta zona na Cabana? Por onde pasan? Claro, tendrían que buscar unha alternativa de... Claro, por onde pasan? Porque non van poder pasar con ese viaduto. E isto é o máis elemental xa de todo. Desde que existe o Porto Carboeiro, os lodos se foron acumulando en esa ensenada e como nunca se limparon, nunca na vida se limparon, e encima foron facendo obras no Peiró Carboeiro que foron aínda agravando máis, como foi quitar os pasos de auga que había, que comunicaban a ría con eso, a parte da lámina natural que deixaron hoxe. Os lodos acumularon hasta tal punto de que os fondos en esa ensenada son moi inferiores ao que eran. Cousa que hasta os colaboradores e un partido que é amigo do partido gobernante en Ferrol, nas súas declaracións, hasta eso reclama. Reclama que se faga un dragado desa ensenada
aos anos 40, como estaban nos anos 40, e se negan tamén nesa declaración. Ben. Hay un tercer aspecto, César, si me permites, Sí. porque ahora estás analizando pues el aspecto medioambiental, también de alguna manera el técnico funcional, pero hay un aspecto en el que vosotros también incidís, que es en el aspecto económico, ¿no? Porque es un argumento que desde el Gobierno central también se expone y digamos que desde el colectivo Salvemos a Malata también se rebate, ¿no? Se rebate Sí, con sí, datos, sí. ¿no? Sí, El otro día lo analizábamos también, ¿no? Bueno, en el aspecto económico, ¿qué es lo que el colectivo dice? ¿No? Un poco para tocar ese ámbito también, ¿no? Del que no hemos hablado. Sí, moi ben. Vale, o aspecto económico, como parte de unha gran mentira da descripción dos tres corredores, o sea, os tres corredores teñen unha descripción e teñen unha serie de datos de tipo constructivo, económico e tal. Bueno, e entonces, que ocurre? Que parten dunha descripción falsa, que é a lonxitude do corredor. Están valorados por tres criterios, que son o económico, o medioambiental e funcional. Moi ben. Que ocurre? Que o primeiro que valoran é o que dicen que é o máis corto. Dicen, é o alternativa, é o traxecto máis corto e, polo tanto, é o menos costoso. É mentira. Non é o máis corto. Por qué? Porque eles analizan e valoran este corredor dende o Peirao Carboeiro, exactamente, xusto desde ali, cruza por un viaduto e vai directamente ao porto exterior. Pero que iso é mentira, iso non é certo. Porque ese tren, despois, ten que enlazar coa red xeral. E a red xeral que teñen ali está deteriorada, non sirve. De feito, a están reparando. O que pasa é que isto repara a autoridade portuaria hasta dentro dos seus límites, que son diñeiros que gasta a autoridade portuaria, pero que naturalmente son diñeiros do Estado. E non están contabilizados aí. O sea, que toda esa obra, que calquer ciudadano pode ir por ali e ver o presuposto, son diñeiros que se están gastando e que aquí non os contabilizan para quitarlle puntuación a esa, o sea, para darlle puntuación a esa alternativa. Moi ben. Esos son 2.600 metros, 2,5 kilómetros pasados. Porque iso comprende dende o Peirao Carboeiro hasta as instalacións no ensanche, hasta o que é a vía férrea, hasta a propia estación, digámoslo así. Ben, naturalmente, todos esos kilómetros aumentados a máis implican un gasto xa moi superior, que aí non está contemplado. Pero por outro lado, hai unha cousa tamén moi importante. Eles fan as valoracións e os presupostos os presentan en unha tabla nos que figura o IVA en todo momento. Moi ben, pois o IVA, para que o sepa todo o mundo, non se pode contabilizar en estas cousas. Por qué? Porque a Unión Europea o deixa claro. O IVA non se pode contabilizar en un presuposto, sobre todo que va a financiar a Comunidade Europea, por unha razón. Porque o IVA que ingresa, o sea, que o IVA que se gasta o Estado, a obra pública que se gasta o Estado, que fai? O recauda, por outro lado, por Facenda. Por lo tanto, é unha partida inocua. Non é unha partida a gastar, non é unha inversión, non é un gasto de inversión. Por lo tanto, están tamén mentindo en eso. Si quitamos o IVA que supoñería para o corredor ao norte, xa estamos baixando unha cantidad de precios. Nós estamos empezando a acercar ao corredor sur. E, sobre todo, o máis importante, para min o máis importante de todo, é que en estes momentos, debido á crisis, hai unha baixa nas licitacións moi grande. Pero entre un 25 e un 30%. Estamos falando de datos do ano pasado, do 2012. No 2013 me temo que ainda é peor, non os teño aquí, pero casi seguro. Por lo tanto, sumas esas baixas na licitación, máis o IVA que non se pode contabilizar, e máis todos esos aspectos que hai do corredor sur, que eles non contabilizan e que tiñan que estar, os corredores quedan prácticamente igualados. Eso no encanto o económico. Te quería preguntar, César, un poco para ir terminando, que se nos acaba el tiempo. Empezabas hablando de esa entrevista solicitada con la ministra Ana Pastor. Contabas cómo, digamos, había sido sustituida de alguna manera por el secretario general de Infraestructuras. Y en este momento estáis volviendo a intentar entrevistaros pues en primera persona con la ministra. ¿Cómo está ese asunto, no? Por todos los medios. Vamos a ver. Nos utilizamos os medios que tiñamos porque comprobamos que enviando escritos dirixidos á ministra non chegan á ministra. Porque se non chegaron as propias alegacións, dificilmente vai chegar a mellor unha carta personal ou unha carta dun colectivo que lle pedimos algo. Consecuencia, pois utilizamos parte dos parlamentarios, que polo menos, bueno, en este caso utilizamos, para isto en concreto, utilizamos
un parlamentario que foi unha diputada que se ofreceu voluntariamente unha diputada do Partido Socialista en Ferrol, que se entrevistou con eles e fixo de puente entre nós e eles para solicitar esa entrevista. Tamén outros diputados, todos os diputados, tanto do Bloc do BNG como de Esquerda Unida e todos fan xestións constantemente en Madrid para eso, pero quero dicir que todos os partidos, exceptuando o Partido Popular, están en este momento apoyándonos en este aspecto. Algúns porque entenderon que era así desde o principio e outros porque se deron conta máis tarde, ou porque, vamos, o sentido común lles veo a cabeza. Moi ben. Estamos facendo por esos medios e, por suposto, por escrito, non vamos a enviar ni un solo escrito porque sabemos que non se va a recibir. Pero como sabemos que a ministra ten gabinetes de prensa e ten todas esas cousas, e ten, además, aquí un portavoz moi grande que é o alcalde de Ferrol, que se entrevista con ela constantemente, e que estaba con ela cando nos entrevistamos na estación, e que está calado, que me gustaría facerlle un chamamento, que tamén en ese comunicado creo que facemos. Bueno, pois eu creo que ten miles de medios por onde enterarse. En este momento, se nos entera que queremos entrevistarnos con ela personalmente, que é unha petición que lle fixemos ao seu representante, personalmente, lle dixemos, queremos falar coa ministra personalmente, que reciba aos seus cidadáns de Ferrol, que o reciba, que queremos de primeira má que ela o sepa, que despois non diga que non está enterada, dixemos así. Bueno, pois agora, se non está enterada, que sepa que é porque o seu alcalde non lle informa, e o seu propio partido non lle está informando, porque nós estamos en isto e estamos esperando que nos dé esa entrevista. Seguimos esperando e non estamos facendo nada pendientes deso. Por suposto, volveremos ás movilizacións porque vemos que non nos está contestando. E se me permites, respeto ao alcalde, aí facemos un chamamento para que o alcalde, que pide unidade, que saleu nos medios de comunicación, dicindo que era o momento de aunar esforzos e facer sumarse todos, lle decimos que se sume el, que o resto da población de Ferrol está toda sumada. E máis, están os concellos da ría, porque a ría de Ferrol non é solamente do Concello de Ferrol. Os concellos da ría de Ferrol todos están pola alternativa norte, e máis, a teñen reclamado e aprobado en pleno. Entón, que se sume el a todos os cidadáns e que faga eso. E, sobre todo, que lle estamos pedindo que poña un local dos de propiedade municipal ou de máis aforo, para que o público poida asistir, que leve a todos os técnicos que queira, porque se encha a boca falando de cousas técnicas, que leven os técnicos que queiran ali a discutir cos humildes cidadáns, que os leven ali, que leven a todos os que queiran aí, e que discutan con nós, e que deixen que a población de Ferrol decida, e non que decidan dous ou tres poderosos que manipulan e que teñen unha má negra que aquí está manipulando todo. Pues César Bedoya, representante del colectivo Salemos a Malata, queda hecha esa demanda, esa propuesta desde el colectivo y seguiremos pendientes de cómo evoluciona este proyecto y seguiremos pendientes, por tanto, también de vuestras actuaciones. ¿No? Antes dejabas caer un poco que seguramente volveríais a manifestaros. Como digo, estaremos pendientes y te agradecemos nuevamente que hayas estado aquí esta tarde. Muchas gracias. Y a ustedes también, gracias por su atención. Nos vemos en el siguiente programa. Buenas tardes.